E veño a este programa porque me encanta cantar. Nada, se queredes, poñome a cantar ou non? Sí, cántanos a capela. Vale, pois mira, a capela escollín Pídechas o corpo de Ana Quiro. Se eu digo que aquilo é blanco, tipo la contra, disme que negro. Perdón, que se me foi a letra, que estou ensayando. Perdón. Se eu digo Cosas do que directo. aquel é blanco, tipo la contra, disme que negro. Se eu digo que teño frío, ti vas dicindo que calor teño, pero aínda así sempre hai momentos de afinidade. Pa cando sentemos os corpos e tú me digas... A rechegar, A ver, canta comigo. Pídechas o corpo, nediño, estou disposta, cariño, a darche caña. Vamos. Como te me poñas a tiro, vas a saber, queridinho, aquí quen manda. Pídechas o corpo, neniño, estou disposta, cariño, a darche caña. Como te me poñas a tiro, vas a saber, queridinho, aquí quen manda. Ai, hombre, e os nervios que xogan malas pasadas, Tivestes os unha axuda nervios. boa de Pili. Sí. Home, claro, non? Logo en recantos non vai a estar ligalloso axudando Xa, a verdad que non, perdón, é que, mira, estaba en bucle con ela todo o rato, dixen, xa verás, como cando este diante do micrófono, adiós. Que nadie busca a verdadeira letra na casa, por favor. Ai. Escoita, a ti gustache cantar, verdad? Gusta. Ti acordas a primeira vez que cantaches? Para quen cantaches? Para a clientela dun bar. A clientela Pa dun clientela bar. dun bar. Sí, eu cando era pequeno encantaba ir todos os domingos con meu pai á cantina. Sí. El tomaba as súas copas cos amigos e eu amenizaba a tarde. E a ti poñente a cantar ali. Sí, O sempre, sea, que sí, ti non te aburrías. Non. Ah, mira, ti. Eu quería ir con el solo por subirme na barra a cantar. E eso era seguido, non? Seguido. Era... Hasta que xa fun cumplindo anos. Ya a barra xa non podía comigo. Escoita, si fora Bueno, pola escoita. actitud xa estabas, Sí, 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 xa sí, estabas sí, con sí, nós, sí, esa é verdad, esa é verdad. Óscar, na casa tedes animais. Sí, Tamén sí. lles cantabas os animais ou non? Tonto, a mí, bueno, as vacas encantadas. E canto máis se lle cantan, máis mansos se fan. As vacas. máis a Sí, mansa. Cantabas bueno, os ese- animais en general. Ai, bueno. Se lle cantar ben. Se lle Sí, cantas sí. como a Aura fai un pouco, non creo. E que lle Bueno, cantabas? simpático, Todo, eu cantaba todas as cancións, sobre todo de telenovelas que vía na tele. A Gata Salvaje, a Rosalinda, as de Pasión de Gavilanes, Como é todas. de Rosalinda? Ay, cuando nos llama la pasión, nos amamos locamente para amarnos y entregarnos sin reservas al amor. Ay, amor, quédate muy dentro. Aquí está tu Rosalinda, que solo quiere tus besos. Ole, ole. Bueno, Pero como eres ti un fenómeno, eres ¿eh? maravilloso, tío, un fenómeno. maravilloso. Un fenómeno, un fenómeno, un fenómeno. Bueno, cantar a capela xa te escoitamos con música que nos trouxetes. Pois trouxe, e claro, eu quería traelas en gallego. Eu non estou acostumbrado, o sea, non é que non estea acostumbrado. Son cancións que non teño malladas como podría ter a da Rosalinda, por Xa, exemplo. xa non xa se ve. Entonces, por favor, que A non ver. se me vaya a letra, gracias. A ver. Moi ben. Pero que vas cantar? Rapaciña bonita de Xil Ríos. Espera, Cuando esperar a queiras. que empece a música, espera. O bo é que esta ten bastante... Sí, ten. Entonces, así dame tempo a pensar. Volvoreta fermosa de tanto ceboar, quen puidera ter alas e contigo viaxar. Meniña garimosa que me vas tolear, con esa sonrisa que me faz tolear. Rapaciña bonita, ven conmigo a bailar, que ese corpiño que ti tes a mí me fai tolear. Ven miña rapaciña, ven dame o teu amor. Cortamos, moi... Bueno, a letra non se me foi mo tempo, pero bueno, non pasa nada, Vamos dunha cunha primeira Vamos, letra, logo tempo. retiro porque Efectivamente. Me encanta a túa sinceridade. Sí, Si estuviéramos aquí para escollerte por rei da comedia, xa entraba. Xa estaba, Xa te perfecto, dixo bueno, eu. Eu diría que Óscar é un artista 360. Totalmente. Tal cual, sí. En todos los sentidos. Oye, mira, quitando bromas á parte, eu vexo che alma do recanteiro, tío. Me gusta como piensas.
Con esa... Mira, con esa Eu tamén actitud... o vexo. Con Digo, el- importante é a actitud. Aposta Entonces, totalmente. Con esa actitud solo miro capacidade de evolución, Así que que... aparte, que claro, eu non podo chegar aquí a facelo todo perfecto desde o primeiro día. Teño que ter eso para mellorar. Pois mira, máis motivos. Para min tamén tes alma de recanteiro. Sí, totalmente. Sí, sin duda. Creo que é unha persoa con moito carisma, moi divertido, tes tabuas para sair por calquer lugar, pero quizáis o teu sitio non está en Recantos. E entón, para min, penso que sería egoísta que ti estiveras cando hai outra xente que sí que estaría nese punto de alma de recanteiro, que para min, pois non tes. Tamén, Por fin, moitas gracias. Moitas Enhoraboa. gracias por vir. Gracias. Gracias. Eres un fenómeno. Gracias. Gracias. Un recanteiro, desde que empeza en setembro hasta que acaba en xullo, Moita evolución. evoluciona moito, Eu pensaría, mo mano, Dalle unha volta. dalle unha volta. Sí que é verdad que canta desde sempre, cantante bastante. Marcho apenado porque ao final, por intentar escoller cancións para quedar ben, quedai peor. E ainda por riba non pude, claro, porque se escollo cancións nas que podo lucirme ca miña voz, ben, pero non. Pero bueno, pola parte de que caí ben ao xurado, pois vou contento.